A centola e a nécora incrementan os prezos nos días previos ás celebracións de Nadal. Tamén a ameixa está entre os produtos máis caros da cesta da compra. A piques de que den comezo as celebracións de Nadal é habitual que o prezo do marisco aumente, e máis aínda co mal tempo destas últimas semanas que fixo que moitos barcos quedaran amarrados e houbera poucas capturas. Saliron pouquísimos, tuvemos días que saleu 2 barcos nomais. Hubo un día que saleu un, e a maioría dos días non saleu ningún, non? O que a nécora é máis a centola. Ainda que a centola pois, é unha especie que dentro da ría a veces nun abrigo se pode traballar, pero este ano foi un ano con moitísimo mal tempo. A centola e a nécora son os produtos premium en moitas casas galegas, unhas pezas que nesta semana incrementaron o prezo chegando a centola a case 37 euros e a nécola a 56. Pese a todo, a calidade segue sendo boa. Pois nada, esta semana subo moi pouquiñas ventas, incluso de 300, 400 kilos, e si. É certo que incrementouse moitísimo o precio, a centola chegounos a 35, a 35, 37 euros, a nécora a 56, sí, bueno, 56 para baixo, non a da mellor calidad. Ainda contemos que hoxe vai a subir un pouco máis, en estes días, hasta o último día. Dende a Confraría de Ribeira, o balance desta campaña da nécora e a centola sería positiva. Un balance sería bo, este ano bo, a parte dos poucos días que podemos traballar, pois bo porque houve moitas capturas, polo menos de centola foi un dos anos que máis capturas hubo, pero claro, empañousenos un pouquiño o tema da nécora tamén, porque as embarcacións pequenas non poderon salir a faenar, entón non se incrementa, non? E ao haber tamén moita captura de centola, pois a barquería, os barcos seguir aguantándose traballando aos miños para a centola, e xa non cambiaron para outra arte nin para a nécora, non? Cabe destacar a ameixa como un dos produtos do mar que máis subiron nestas datas e conforman o podio dos alimentos máis caros, segundo explica a OCU. A ameixa tamén se incrementou moitísimo, non? Estamos vendendo o que é a ameixa roja a un precio moi bo, dos millóns que acordamos, a 26, 27 euros está vendendo a ameixa roja, e a ameixa babosa a blanca pois a 46 euros, non? No que vai de mes, na lonxa de Ribeira comercializáronse 23.000 kilos de centola a máis de 246.000 euros, sendo o prezo máximo 31 e o medio de case 11 euros. De nécora capturáronse 1.254 kilos a un prezo de 23.000 euros, sendo o máximo 45 euros e o medio 19. E no caso da ameixa da rubia foron 3.600 kilos que se venderon a un importe de 74.000 euros, sendo o máximo 27 e o medio 20. Por último, na lonxa de Ribeira vendéronse 3.600 kilos da ameixa babosa por 96.000 euros cun prezo máximo de case 40 e medio de 26 euros.